Do ébola, presidido e formado por profesionais expertos. Bueno, vou vos dar outra noticia. A ver, Pepe, esta é verdadeira ou falsa? Do mapa de Cataluña era verdadeira. Vouche dicir outro titular. Veña, adiante. George Clooney e Amal Alamuddin casaron en Venecia porque en Ourense non lle deron permiso. Falsa. Crees que falsa? Pois Sí. podería ser verdadeira. Podría, que non digo que non poidan casar en Ourense, que No, porque non hai van sitios ir. fermosísimos Sabes en onde van Ourense. ir? A Chavasqueira. Mira, Claro, a bañarse. Vouche A bañarse. dar outra, vouche dar outra. Góndolas no río Barbaña na primavera do 2015. Ah, esa pode ser, eh? Porque en... Góndolas. Por que non? Perfectamente. No río Pero a Barbaña motor podría ser. ou como a No, remos? góndolas con gondoleiros. Ah, con gondoleiros. O novo Seat Ourense para a primavera do 2015. Podría ser verdadeiro. Tamén podría ser, tamén había Seat Arousa. Era Arosa. Igual Bueno. igual poñen un Seat Ourense en lugar O sea, de Ourense. Claro, ou La Coruña. Bueno, estas noticias que poderían ser certas, pero non o son, teñen como protagonista a cidade de Ourense. Hoxe imos falar dunha web coa que especialmente os ourensáns podedes pasar un ratiño agradable. Chámase ourensenoticias.com. Noticias de fantasía que algún día poden ser realidade. É así o subtítulo desta páxina. Ourensenoticias.com é unha páxina xestionada por Capitán Termal, que esta tarde está connosco. Hola, Capitán Termal, moi boas tardes. Buenas tardes. Pasouvos algunha vez que alguén se tragase, pensase que era certa unha das noticias que publicastes? Sí, home. Más de una vez. Vale. Home, era visto. E creo que o Capitán Termal e máis eu coñecémonos. Ah, non me digas. Creo que sí. Pero non desveles a súa Non, identidade. No, creo. A ver, Capitán Termal, Pode con ser, que puede noticia pasou? Pues la que más quizá fue la del caimán que apareció en el baño de un bar aquí en el Couto. Fue una noticia que se creyó media España porque recientemente había salido la noticia de la pitón. Da serpe en Ferrol, da ¿no? serpe en Ferrol, exacto. Sí, exactamente. Entón dicías, agora un caimán en Ourense. Y fue una noticia, pues, que llegó a 186.000 personas a través de Facebook, o sea que Increíble. que la creyeron bastante, O vamos. sea, fostes Tropic Thunder deste ou Trending Topic, Tropic. totalmente. Capitán Termal, como xorde a páxina Ourense Noticias? Pues surge un poco por pasar el tiempo. Non había nada mellor que facer na casa, non? Exactamente. Moi ben. Mellor eso que andar a roubar. Eso es. Estuve intentando buscar agora unha noticia que a min fixo moitísima graza, pero agora non atopo, que ven dicir algo así como que o Concello subvencionará os nomes que se lle poñan aos nenos que teñan relación co termalismo, non? Exactamente. Entón, Esa es outra, esa es outra. Que opción se barallaban? Chavasqueira, non? Chavasqueira, sí. Sí, claro. A muiña, non? En vez de un muiño, a muiña. Teníamos Outariz también. Outariz, Outariza, como nome Outariza. tamén, que serían subvencionados os nenos que se lle puxesen Ademais, eses Outariz nomes. pode ser unisex. Entendes? Sí. Claro. También, también. Vale, bueno, igual dades algunha idea, Capitán Termal. Igual as noticias agora non son realidade, pero un día poden selo. Puede ser, puede ser. Si alguno de nuestros políticos tomara nota en algún tema relacionado con el turismo, igual sacaban algo de la página, ¿eh? Igual lles daba algunha idea interesante. A das góndolas non estaría nada mal, por exemplo. Pues sí. O sea, la página salió un poquito de eso, de la cachondeo, pero bueno, también tiene su toque reivindicativo también, ¿no? E canto tempo lle dedicades a pensar? Porque isto non é decir: "Ala, xa está, voume tomar un café e xa se me ocurre unha noticia". Canto tempo dedicades a pensar e a enfocar estas novas? Van saliendo, van saliendo. Lo mismo hay una época de secano y pasan 10 días sin poner nada, como en una semana pones tres noticias, ¿no? Pero es un poquito eso, a medida que vayan pasando y sobre todo con temas relacionados, pues, un poco con la actualidad. Hace poquito salió una noticia relacionada con el puente del Milenio que está abandonado y que, bueno, no saben a quién pertenecen, si a la Xunta o al Concello de Orense, y bueno, pues ahí se publicó una noticia que era que iba a haber ahora escaleras mecánicas para subir a los miradores. Confirmamos que voso non é tampouco, non? O que? A ponte que non é del Milenio. vosa. No. Podemos confirmalo. La íbamos a registrar, pero necesitábamos un cura. Claro, como non ten dono, igual pode chegar alguén, como pasou co sol. Oh, unhas escrituras, vas aí ver Vas ao notario e igual consegues facerte coa ponte. Dentro de Ourense Noticias hai colaboracións, como por exemplo unha viñeta que fai periódicamente Loiro. Está hoxe Loiro connosco, moi boas tardes. Boas tardes. Contanos, Loiro, cando empezou a túa colaboración con Ourense Noticias? Pois eu levo sobre 25, creo, non, capitán? Mais ou menos. 25. 25 viñetas. Sí. Se publicó hoy la 25. Sí. Non vou dicir 25 semanas porque algunha coleima, a verdad. Bueno, pero eso tamén, para sabelo xusto, vas á nómina, miras máis ou menos xa sabes. Xa che di. Exactamente. Sí, é nada. Tamén con Ourense de protagonista, Loiro. Eu creo que é un pouco de todo. Aí hai de todo, pero bueno, máis xeral, non? Se se lle pode dar o toque ourensán, pois Mellor, por suposto. moito mellor. Sí. Eu quería, en vez de chamarlle capitán, creo que lle vou empezar a chamar Nostradamus ou algo así. Por qué? Porque se cumpren as profecías. Pero pode ser. Entonces é mellor ser precavidos e irnos a facendo a idea de que algunha se cumpra. Ah, que pode ser que se cumpra algunha. Sí. Pero pasou que algunha se cumprira? Non, pero a de empanadas repartidas con drones, eso eu vexo moi factible. É que hai unha que di que as empanadas se van repartir con drones. Que a min encántame esta páxina. A ver, se Amazon vai repartir con drones, por que non as empanadas de Ourense? Claro, que repartan con drones e outras cosas. Claro, con drones. Para la juventud, hai que estar precavido. De pastillas. Claro. Antes Capitán Termal falaba do papel importante que teñen as redes sociais con respecto á difusión das noticias de Ourense Noticias. Contádenos como é o seguimento, en que redes sociais estades máis presentes. Sobre todo Facebook. Facebook, ¿no? Sí, tenemos Twitter también, pero está creciendo a un ritmo bastante más lento. Es Facebook lo que está funcionando y donde la gente comparte y opina, comenta y, bueno, y luego leer esos comentarios es la gracia de este E pode resultar trabajo, ¿no? inspirador incluso, non? Sí, Ler eses sí. comentarios. Bueno, aí tamén supoño que se dan as confusións, porque o primeiro que comparte sabe que é un cachondeo, non? Pero logo outro comparte o que compartiu, e xa aí pérdese cando se de broma, se Claro, é certo, como o non? teléfono estropeado, que ao final cando chega a 200 personas que o comparte, xa ao mellor xa o toma en serio, que a veces como filtran moitos medios de comunicación as noticias, que xa pasou con outras páxinas similares a Que Ourense as Noticias tomaron, como El Mundo Today ou Tempos Galegos incluso. Que as tomaron como noticias certas, non? También nos pasó. Ah, tamén vos Sí, pasou. También nos pasó la del SEAT, por ejemplo, la publicó El Confidencial durante 10 minutos hasta que se dieron cuenta y la quitaron. Carai. Eu aí calo a boca porque pódenos pasar a nós tamén, eh? Non nos pasou, pero podería pasarnos. No, no ha sido el único, no ha sido el único. Bueno, pois Capitán Termal, Loiro, moitísimas grazas aos dous. Parabéns A vos. por facernos pasar tan bons momentos e a xente que queira botar unhas risas, pois xa sabe, ourensenoticias.com, noticias de fantasía que algún día, quen sabe, poden ser Serán realidade. certas ou non. Claro que sí. Igual sí. E por que non? Tampouco son tan disparatadas. Ou No, sí? no. Hai por aí unha que di que o barrio da Ponte se quere facer independente. É que xa fomos independentes. Eu son da Ai, Ponte. que nostalgia, por e somos favor. independentes porque nos decíamos: "Onde vas?" Onde dicía miña nai: "Onde vas, rapaz?" "Vou a Ourense." Xa. Entendes? E por cruzar o río era ir a Ourense. Nada máis. Van cortar a ponte, van cortar as pontes. De onde ves? Veño de Ourense. E vais a ir a Ponte, o barrio da Ponte a deriva. Bueno, volvemos uns minutos, que chegan as noticias.